cantareira. Sete anos despois. Mamá, papá, teño que facer un traballo para o cole sobre as cantareiras galegas, pero non sei por onde empezar. Cantareiras? Diso sabe a túa avoa Carmela. Pregúntalle a ela. Pois claro que sí, as cantareiras eran as nosas estrelas antes de que existeran os móviles e as redes sociais. Eu mesma cantei con elas cando era nova, cantábamos nas festas do pobo. E aínda hoxe hai grupos como as tanxugueiras que recollen esas cantas antiguas e leas dan un aire Esa sí moderno. que as coñezco, pero todo isto ven de moito antes, non? Moito antes, todos guardábamos a tradición e as cancións pasaban de xeneración en xeneración. Cantábamos cantigas de traballo, de amor e de loita. Lalás, coplas, muñeiras, cantábamos de corazón. Alala. Unha forma de cantar moi típica de Galicia. As longas como se fase un fallo ou unha berra con sentimento. E que refrán se Teño decía? moreras, cando o río soa, auga leva. Non deixes para mañá o que podes De facer. San Xoán a Santa Mariña. Non hai máis festa ca en Galicia. A onde vai o burro, vai a carga. De San Martiño mata o porxe e máis o vino. Canto máis se ten, máis se quere e máis se pella. Vexo que todos sabedes moitos de eles. Claro que sí. Aprendímolos de pequenos, por os nosos pais e avós. Tocabades algún instrumento? Tocábamos a pandeireita, a gaita e o tamboril. Genial, agora xa sei como vou facer o meu traballo. Moitas gracias. Fin!